Irán reabre o Estreito de Hormuz tras case 50 días de bloqueo. Os buques comerciais poderán atravesalo en clave polo menos ata o vindeiro mércores, día no que remata a tregua cos Estados Unidos. Donald Trump celebrou a decisión do goberno iraniano, pero advertiu que continuará impedindo o tránsito de embarcacións iranianas no Golfo Pérsico. Neste telexornal imos ver as espectaculares imaxes da operación policial na Miñoca, en Vigo. Os axentes desmantelaron un supermercado da droga nunha narcocasa. Nunha decisión pioneira, o xuíz ordenou o tapiado inmediato desta vivenda. De ferro ou de bronce, o seu uso pasou de imprescindible a decorativo. Falamos das aldrabas, eses antigos petadores que aínda podemos atopar en centos de portas de Compostela e cuxo deseño ofrece un percorrido polos oficios da historia. Boas noites. Despois de mes e medio de bloqueo, Irán reabre o Estreito de Hormuz. En principio, a medida estará en vigor ata o mércores, cando remata a tregua cos Estados Unidos. Donald Trump celebra a decisión, pero advirte que o seu exército seguirá impedindo o tránsito de barcos con orixe ou destino nos portos iranianos. 49 días despois, o Estreito de Hormuz volve ser unha vía libre de peaxe. O ministro de Exteriores de Irán, Abbas Araghchi, anunciaba a reapertura do paso para todos os buques comerciais en resposta ao alto fogo pactado este xoves entre Israel e o Líbano. A fin do bloqueo é temporal, en principio ata o mércores, cando expira a tregua cos Estados Unidos. Os únicos barcos que non poderán entrar ou saír do Golfo Pérsico serán os iranianos. Donald Trump celebrou a decisión de Teherán, pero mantén o bloqueo estadounidense aos seus portos ata que non acorden a paz definitiva. Un xerro de auga fría ante o que, segundo a prensa, o réxime estuda reconsiderar a súa decisión. O anuncio sorprendeu en París os líderes francés, británico, italiana e alemán reunidos precisamente para armar unha misión internacional para escoltar barcos por Hormuz. Toparon nas redes co desprezo de Trump. A OTAN pregúntanos agora se precisamos axuda. Eu dígolles que se manteñan afastados, a menos que veñan cargar petróleo. O desbloqueo de Hormuz caeu como un bálsamo nos mercados. O prezo do barril de Brent, a referencia para Europa, baixou un 10% e queda por debaixo dos $90. Antes que eles foron os libaneses os que celebraron a fin temporal dos bombardeos. Moitos do 1.200.000 desprazados volveron hoxe ás súas casas, convertidas en moitos casos nunha morea de cascallos. Irán condenou a morte 4 persoas máis polas manifestacións de xaneiro en contra do réxime dos ayatolás. Entre elas unha muller que pode converterse na primeira executada por esas protestas, xa que o resto son todos homes. O Tribunal Revolucionario de Teherán declarounos culpables de actuar en nome dos Estados Unidos. Irán xa executou 7 persoas polas manifestacións do mes de xaneiro. A Audiencia Nacional abre dilixencias contra o primeiro ministro israelí pola retención dun casco azul español. Formaba parte do convoi de apoio loxístico da Misión de Paz das Nacións Unidas na fronteira do Líbano. Finalmente, foi posto en liberdade ás poucas horas. A denuncia foi presentada pola formación Justitia Europa. A Audiencia Nacional abriu consulta á Fiscalía para determinar se é competente para investigar a Netanyahu e a súa cúpula familiar. Pedro Sánchez escenifica dende hoxe en Barcelona unha alianza internacional contra a política do presidente estadounidense Donald Trump. O presidente do goberno busca apoios entre os gobernos de esquerdas fora das históricas alianzas de Europa. Mentres, acusa a Trump de abrir feridas e fomentar o autoritarismo. O presidente do goberno continúa a busca de apoio internacional para consolidar unha alianza de gobernos de esquerda fronte á política exterior de Donald Trump. Lo que queremos es redoblar nuestros esfuerzos para trabajar por la paz y por un multilateralismo reforzado y, por tanto, renovado. Mientras otros abren heridas, nosotros lo que queremos es precisamente cerrarlas. Pedro Sánchez non citaba directamente aos Estados Unidos, pero mandaba esa mensaxe no primeiro cumio bilateral entre España e Brasil. Tras a xuntanza, o presidente brasileiro Lula da Silva entoaba o non á guerra e aseguraba que Brasil e España están no mesmo bando. Eu entendo perfeitamente quando você diz não à guerra. Brasil e Espanha estão na mesma trincheira. O cumio no que ambos países tamén asinaron acordos de cooperación foi a antesala doutros 2 encontros que congregan a líderes mundiais de esquerda e indixenistas esta fin de semana en Barcelona. Entre eles o presidente de Colombia, Gustavo Petro, e a presidenta mexicana, Claudia Sheinbaum.
Mentres, en París, os líderes das principais nacións europeas reuníronse para tratar a situación do Estreito de Hormuz despois de que Irán informara da súa reapertura. Tras a xuntanza, o presidente francés Emmanuel Macron e o primeiro ministro británico Keir Starmer anunciaron unha misión neutral para garantir a seguridade dos buques que transitan o enclave. Segundo Starmer, máis dunha dúcia de países, entre eles Italia e Alemaña, ofrecéronse a contribuir na operación. E María Corina Machado, a líder opositora venezolana, foi recibida en Madrid por Alberto Núñez Feijóo no marco da súa xira europea. A Premio Nobel da Paz foi recibida cunha ovación da cúpula do Partido Popular e de cidadáns venezolanos que pediron liberdade para o seu país. A líder do PP reclama que Machado poida regresar ao seu país e que se celebren eleccións limpas. A líder venezolana recibiu tamén a chave de ouro do Concello de Madrid. O luns visitará o Senado. El sitio de España es al lado de María Corina y no de la tiranía que le ha perseguido y le sigue persiguiendo. No con la dictadura escondida en el aeropuerto de Barajas. Terminar de concretar el desplazamiento de un régimen que derrotamos primero espiritualmente, después electoralmente y a principios de este año militarmente. Renfe anuncia un reforzo de prazas e traxectos no eixo atlántico de Galicia. Aínda está en fase de estudo, pero a compañía quere introducir estas melloras antes de finais de ano. A previsión é empregar trens Abril máis rápidos e de maior capacidade. Renfe quere aumentar nun 24% as prazas entre Santiago, A Coruña e Vigo. Alfonso Rueda falou do plan de vivenda que prevé aprobar o Goberno Central o próximo martes. O presidente da Xunta critica que se adiara a súa aprobación varias veces e reivindica as medidas da Xunta para facilitar o acceso á vivenda. Creo que estamos demostrando eficacia. A xente quere menos teoría sin vivenda e quere que se construya máis vivendas. Nós estamos lo facendo. Imos ter 4.000 en 4 anos e o gallá que o Estado faga o mesmo. Que estamos desexando é que a xente en Galicia podía ter cantas máis vivendas mellor. Agardemos que empecen canto antes e que recolleran as alegacións da Xunta de Galicia. Un taxi gratuito e a demanda. Parece unha utopía, pero é un servizo co que contan os veciños do concello ourensán de Verea. Unha iniciativa municipal para facilitar os desplazamentos dunha poboación avellentada e dispersa en numerosas aldeas. Primeira parada na casa de Ramona. Aos seus 93 anos vive só e presume dunha boa saúde, pero precisa axuda para ir ao médico. Que faría eu sen a miña Mónica? Mónica é a taxista de Verea, a única que hai, herdou o traballo de seu pai e foi a concesionaria deste servizo municipal que pretende facilitarlles os desplazamentos á xente maior e ás persoas con algunha discapacidade. Que ten que ir ao médico? Eu teño que ir ao médico e seguimos hasta ali arriba tamén. Tamén, moi bien. A min gustame tratar con eles, enseñanche máis do que un pensa, de todo, sabes, de agricultura, de nivel de vida, de todo. Os veciños chaman de véspera para solicitar o taxi e Mónica coordina os desplazamentos. Adoita facer un mínimo de 60 kilómetros en cada servizo. É para arriba, maca, unha de 15, que eu digo. Hay mucha gente que no podría desplazarse si no tuviera el taxi. Gente que no tiene coche, gente que no tiene carnet, gente que no tiene medios. E había que chamar un taxi a Celanova. Pero chamamos un taxi, tes que pagarlle, que isto é gratis. Pódenos solicitar para ir ao médico, á farmacia ou para facer xestións no concello. Estamos na Coruña cunha noticia desta mesma tarde de hai poucos minutos. Unha persoa foi rescatada no mar preto da Torre de Hércules. Un particular avisou de que estaba Andrea Otero pedindo axuda. Sí, efectivamente, sabemos que ese home foi rescatado da auga en estado grave xa de parada cardiorrespiratoria e trasladado ata o Peirao de Oza. Como dis, ás 7:30 da tarde un particular alertaba os equipos de emerxencias de que un home precisaba asistencia urxente nas inmediacións da Caracola xunto á Torre de Hércules. Ata ali foi un amplo dispositivo de medios de rescate, entre os cales se atopa o equipo acuático dos bombeiros da Coruña e tamén un helicóptero de salvamento marítimo. Como dicimos, o home foi sacado da auga nunha lancha, trasladado ata o Peirao de Oza, onde había unha ambulancia medicalizada. Ali comezaron a practicarlle a reanimación, pero polo de agora descoñecemos cal é o seu estado. Pendentes de G24 da Radio Galega para actualizar esta e outras noticias. Seguimos na Coruña, queremos que escoiten a historia de David, un taxista que acaba de abandonar a súa profesión despois de ser agredido. Un eno máis como Santo Tomás.
Yo llevaba 3 años y medio en el taxi. Y la experiencia que tuve el otro día no la quiero volver a tener. Y como no la quiero volver a tener, que pensé que me mataba, lo dejé. Co medo aínda no corpo, deixa o taxi. Que pensé que me moría. La sensación que te estén ahorcando por atrás sin poder hacer nada. Non pode conter a emoción, leva 2 días e 2 noites sen dormir, revivindo ese momento. Foron 10 minutos de carreira escasos, o cliente parou uns metros antes da dirección que lle dixera. Noto que con las 2 manos me hace un mataleón. Con esa misma mano que me solté el cinturón, justo pillé el monedero para dárselo y justo el chico me soltó una mano del cuello. Y yo en ese momento, mi reacción, abrir la puerta, salir corriendo y pedir ayuda. Séntense vulnerables porque non é a primeira agresión que hai na Coruña no que vai de ano, tampouco en Vigo, onde hai uns días unha taxista recibiu un corte na cara. Para que? Sempre para o mesmo, algo de carto fácil. Esta tarde, 4 persoas resultaron feridas nun accidente múltiple na parroquia de Couso, na Estrada. 3 vehículos víronse implicados nun sinistro e foi necesario cortar a vía en dirección á Estrada, desviando o tráfico ata media tarde polo Souto de Bea. Os feridos tiveron que ser trasladados en ambulancia a un centro hospitalario. E xa temos as imaxes da operación que acabou cun importante punto de venda de droga en Vigo, no barrio da Miñoca. Rexistraron 2 vivendas, unha delas ocupada, e comisaron distintas cantidades de heroína, cocaína e haxís. Tamén material para preparar a droga e un coitelo de gran tamaño. A policía levaba desde principios de ano detrás dun veciño de Coruxo que resultou ser o principal provedor da droga. E un dos 3 detidos. Nunha decisión pioneira, o xuíz acordou a clausura e tapiado inmediato da narcovivenda. 5 axentes da Policía Nacional salvaron unha muller maior atragoada cun churro. Lograron que o expulsara cando xa case non lle quedaba oxígeno. A muller de 86 anos está merendando coa súa filla cando un anaco de churro a deixa ao borde da asfixia. Impotente a filla comeza a pedir auxilio e a casualidade quere que 5 axentes da policía estean no local e acudan ao rescate. E nada, xa viron que a muller se estaba poñendo así un pouco, sabes, un pouco de color así cianótica, que tiña síntomas evidentes de que era un atragantamento e rapidamente un compañeiro foi onda ela e practicou a maniobra de Heimlich. Levantaron a pulso da cadeira e un dos axentes, formado en primeiros auxilios, practicoulle unha manobra de rescate que toda a cidadanía debería coñecer. A maniobra basicamente consiste en poñer na zona do baixo esternón un puño así cerrado, coa man facendo forza e despois co corpo por detrás dar uns golpes fortes e secos. Os que presenciaron o incidente, aínda co susto no corpo, falan de milagre. Y fue un milagro, la verdad, porque la ambulancia, por muy rápido que fuera, no llegaban. O que sí sabemos é que a muller está ben, a filla agradeceulle eternamente aos axentes a súa boa labor e nada máis. Un enorme susto con heroes e final feliz, recollido para a posteridade polas cámaras de seguridade desta céntrica cafetería pontevedresa. Máis asuntos deste venres. Toda a Alemanha está pendente dunha balea. Timi, que así se chama, leva 17 días varada na costa do Báltico, enferma e gravemente debilitada. Un equipo financiado por 2 empresarios millonarios vai facer un último intento por rescatala. A agonía de Timi mantén en tensión todo o país. Os medios de comunicación locais e as redes sociais fan un seguimento en tempo real da súa situación. Biólogos e veterinarios achéganse a ela con frecuencia para monitorear o seu estado. A balea, de 12 metros de longo e 11 toneladas de peso, está moi debilitada. Sofre estrés severo e problemas de pel pola baixa salinidade da auga do Báltico. Pero de vez en cando move as aletas e levanta a cabeza fora da auga. Ata agora, todos os intentos que se fixeron para arrastrar a mar adentro fracasaron. A última esperanza está nunha iniciativa privada que financian 2 empresarios alemáns. Trátase de envolver a Timi en 2 coxíns de aire e transportala nunha plataforma flotante ata o Mar do Norte para que inicie o camiño cara ao Atlántico. A operación non está exenta de críticas.
Varias organizacións ecoloxistas dubidan de que o cetáceo aguante ou que estea suficientemente forte para nadar e consideran que o máis natural é deixalo morrer en tranquilidade. Pero a conta atrás está en marcha e Alemaña contén o alento ante o último intento de rescatar a Timi. E do mar á terra, literalmente, e que está en auxe o cultivo de produtos para o autoconsumo. De feito, Galicia e Asturias son as únicas comunidades onde os viveiros producen máis planta de horta para os afeccionados que para profesionais. Xusto nestes días de primavera, tócalles achar e facer secas plantas para cultivar na casa. Andan os chimpíns en hora punta. Isto con un maquinillo que teño ali 2 horas. E os viveiros en plena produción porque estamos no tempo de plantar. Neste, en Betanzos, preparan dende hai meses a temporada na que dan saída a case o 70% da produción anual. Teñen estes días extra de persoal. Empezan primeiro as plantas que toleran ben os días curtos e as temperaturas frías, como pode ser eso, cebola, allo. Despois pasaríamos xa a repolos, coliflores, brécol, leitugas e finalmente xa cando chegamos ao mes de abril como unha explosión onde aí vai prácticamente todo. O pequeno produtor afeccionado acapara en Galicia a maior cota de mercado dos viveiros. Este era un mercado que quizás está un pouco en declive, pero dende o COVID, parte da xente que se incorporou aí enganchouse e sigue cultivando. A auxe da afección á horticultura notase na feira, clientes de todas as idades. Ahora vivo nun piso, me dejaron un trocito de terreno para plantar. Puerros, col de Bruselas, gústame estar na horta, gústame a mente, reláxaseme moito e despois gusta comelos, se é que salen. Ora, o pimento e o tomate logo empezan a dar. E os vendedores animan os compradores coa promesa dos froitos inminentes. Se últimamente necesitaron un xa o saberán, xunto cos fontaneiros e electricistas, os carpinteiros figuran entre os profesionais máis solicitados. Tanto é así que para dispoñer dun hai que agardar incluso ata medio ano. Os principais traballos que lles encargan na actualidade son sobre todo os feitos a medida, como armarios ou mobles de cociña. Con máis de 20 anos de experiencia ás súas costas, Cristian é un dos poucos carpinteiros que traballan na contorna de Lugo. O motivo é a falta de relevo xeracional, como ocorre actualmente con outros oficios. Por esta razón, o tempo de espera por parte da clientela pode chegar ata os 6 meses. Andamos a tope porque non hai moitos. A medida que se van jubilando os que están de vellos, pois non hai reposición. Atrevo-me a decir que debemos ser 5 ou 6, digamos, carpinteiros novos en Lugo, que señamos así máis ou menos novos. Me hizo un pasamano de pino e esperé por aí 2 meses ou así por hacerle. Os armarios e o mobiliario de cociña figuran entre as principais encargas dos carpinteiros. É dicir, os mobles feitos a medida con ferramentas como a fresa, o trade, a trencha ou a máquina de cortar o bispel. Tocante os materiais, tanto traballan a madeira como os aglomerados de alta densidade. A diferencia máis grande quizás é a calidad dos materiais, non? Digamos con diferencia das grandes superficies. Os tableiros solen ser máis densos, máis duros, os acabados son diferentes, son mellores. Non en van, o de carpinteiro é un oficio pro que fai falta, máis que a ningún outro, ter madeira. A tatuaxe como forma de expresión corporal está en continua evolución. Alén dos deseños máis tradicionais, que nunca pasan de moda, as novas tendencias móvense entre o minimalismo e o personal. Realismo, microrrealismo e liña fina son os estilos nos que se move este estudo de tatuaxe da Coruña. Apuntan como técnicas que están a marcar tendencia esta primavera. Sempre hai estilos que han funcionado dende sempre e que siguen funcionando agora, pero a verdade é que agora sí que hai máis estilos ou que se piden máis, por exemplo, o fine line ou os han volto os tribales. O auxe do minimalismo enlaza coa preferencia por deseños de pequenos formatos que responden a temáticas máis personalizadas. Non se trata só do que se ve, senón tamén do que se representa. Sobre todo la línea fina, el estilo Fibonacci, que es como una mezcla entre línea fina con sombras delicadas. Por lo general son motivaciones más familiares, por ejemplo, de fotografías, nombre de personas muy importantes en sus vidas, también mucho el tema de los animalitos, las mascotas.
Unha arte ancestral en constante evolución que incorpora tecnoloxía como a inteligencia artificial no proceso creativo. Sí es verdad que la inteligencia artificial ha entrado a, digámoslo así, avanzar el proceso. Como forma de expresión corporal, a tatuaxe desperta cada vez maior interese. Tamén din a hora de aprender a tatuar. Hai quen busca dar o paso para facer as súas propias creacións. Nada, ao final o polo Película sobre a vida de Michael Jackson e para o papel principal o elixido foi Jafar Jackson polo apelido e polo seu parecido físico. Xa terán unha idea de que algunha relación ten co rei do pop. É o seu sobriño. Jafar é cantante e bailarín, pero nunca traballara no mundo do cinema. Para se converter no seu tío, preparou o papel durante 2 anos, nos que mesmo viviu algún tempo na casa onde Michael pasara 15 anos, toda a súa infancia. O resultado poderemos ver nos cines o venres que ven. E como cada venres, este venres, todo a punto ou debería no lugar para unha noite de alegría incomparable. Hola Galloso, que tal? Debería y está todo preparado porque además de amistades peligrosas, de agrupación Sadeo, de la Caja de Pandora, de la Lorena Gómez, de Seung Yu, que nos veñen dende a terra de Aitana, os recanteiros son os auténticos protagonistas da noite, Aitana. Temos a Cris, a Lu, a Flor e a Tami, 4 recanteiros e esta noite só poden quedar 2 e idelos escoller vos. O xurado e vos, preparados. Moita tensión en recantos esta noite. Aí estamos, as 9:20 pasadas. Presten agora atención a este detalle da restauración do Hostal dos Reis Católicos de Santiago que non está a pasar inadvertido. Nas gárgolas polas que desauga a chuvia puxeron tubaxes de cobre para evitar que a auga caia sobre a pedra e provoque humidades. Esta solución é canto menos chamativa e está a provocar un debate intenso na rúa, aínda que xa usaron noutros edificios emblemáticos, incluída a propia catedral. Nas portas de Compostela consérvanse centos de aldrabas, adoitan ser de ferro ou de bronce, moi útiles no seu tempo, hoxe son sobre todo un elemento decorativo, pero aínda nos falan dos oficios e da historia. Petador, armela, picaporte, aldraba. Pensaba que non daban moito de sí. Resulta que había unha variedade, eu fixen 383 fotografías de aldrabas. E iso só no conxunto histórico de Santiago. Parte delas poden acabar pronto nun libro. Debía haber unha lei que obligara a manter esos vestigios aí. Porque historia, oficio e tradición e está desaparecendo. Vai en contra o mal de ollo, todo isto, e aparte está dicindo que é unha casa hospitalaria. Despois este é o león, que representa poderío. Dragóns, serpes, cisnes, hai unha cabeza de cabalo. Despois tes auténticas esculturas, hai 2 de Asorei, unha aí na Rúa do Villar. Hai outra que é un peregrino que está petando na porta, e aí chaman petando a porta. Hai unha porta da madeira, malo oco da escaleira. Iso é como un altavoz. Nos soportais hai uns huequiños así, que a xente non se dá conta, pero ti petabas pola noite e entón che dicían ponte aí e miraban para saber quen eras. É inesgotable Santiago. Aldrabas de Compostela. Hoxe cumpre anos unha icona do motor. Un 17 de abril Ford presentaba o Mustang na Feira Mundial de Nova York, que era en 1964 e desde o primeiro día converteuse nun símbolo de liberdade e de estilo. Digo desde o primeiro día porque só nas primeiras 24 horas vendéronse 22.000 Mustang. Foi o pai dos chamados pony cars, compactos e cunha imaxe deportiva pensando nun público xove. E sobre todo cun motor con 8 cilindros en forma de V que lle dan máis potencia, unha aceleración rápida e ese inconfundible son que moitos comparan cun ruxido. O Mustang adaptouse aos tempos e vai pola 7ª xeración, intentando, iso sí, manter o espírito que o fixo unha lenda. Marchamos, que teñan unha feliz fin de semana.